Vamos a crear un gorrotor. Ben, que é un gorrotor? Pois é unha gorra ou un gorro a través da cal xiran con este rotor unha ou dúas cámaras deportivas de estilo giro ou similares colocadas de maneira equidistante para darnos unha perspectiva moi original de nós mesmos no mundo. Se non é de maneira equidistante ou se queremos colocar unha sola, pois temos que poñer un contrapeso, aplicades, se non está a mesma distancia, pois aplicades aquí mides a lei da palanca e pelexades vos. Ben, isto realmente xa está inventado para actividades deportivas, o típico rotor colocado en casco para giro deste estilo. Que nos aporta o gorrotor? Pois o gorrotor vai nos aportar poder gravar calquer tipo de produción audiovisual, non en situacións non só deportivas, senón tamén para cine, televisión, videocreacións ou que vos queirades. A continuación, vou vos a ensinar como está creado e que necesitamos para facer unha ou dúas cámaras deportivas de estilo GoPro, dúas abrazadeiras para tubos e un accesorio da cámara, un tubo de PVC de aproximadamente 1,20 m de longo, 20 mm de ancho, tornillos e tuercas e arandelas de 6×20, 6 é o longo e 20 son os milímetros de ancho do tornillo. Tamén un tornillo de 10×20, unha roda xiratoria que podemos mercar en calquer ferretería, un pouco de ferramenta, un taladro e unha gorra protectora que podemos mercar por internet que ten esta carcasa de plástico a cal eu lle engadín unha placa de aluminio para fortalecer o enganche. E agora, proceso de fabricación.